Xa van alá 14 anos dende que comezaran a organizarse en Boiro estes encontros arqueolóxicos que a día de hoxe constitúen un referente a nivel nacional. Destacados poñentes daránse cita entre o 29 de febreiro e 1 de marzo na Casa da Cultura boirense para abordar diversidade de temas. Unha dese éxito pode ser traer novas temáticas todos os anos, tanto foráneas como galegas. Dende o Concello de Boiro animar a todas as persoas que estén interesadas a que veñan a Boiro a este encontro arqueolóxico, porque, todos os que veñen por primeira vez repiten. Precisamente esa riqueza temática é a clave do éxito destas xornadas, que este ano reforzan a súa vertente internacional. En vez de contar cun relator estranxeiro, van a vir tres. Vamos a ter, digamos, como primeira espada a Peter Scotland. Peter Scotland é unha das referencias, é un sueco, é un investigador universitario sueco e é unha das referencias da arte do norte de Europa. Tamén vamos a ter a sorte de contar co profesor Luc Laporte, que vai a tratar dun tema moi apasionante, que además é un tema con certo paralelismo ca nosa comarca. Este, como o nome parece indicar, é un francés e traballa na costa occidental de África, na zona de Senegal e Gambia, e traballa sobre o tema do megalitismo. Aquí o Barbanza é unha das, como ben sabemos, temos unha riqueza de megalitismo bastante importante. Entón, é unha boa forma tamén de que a xente poida ver e coñecer un pouco outras realidades que están dando noutros territorios, non? Os interesados en participar xa poden inscribirse a través da web centroarqueolóxicodobarbanza.org. Como todos os anos, haberá dúas modalidades de matrícula, a libre, totalmente gratuita, e a certificada cun custo de 15 euros. As inscricións pecharán o 16 de febreiro e o límite é de 300 prazas.